Ola a todos, son Adrián Ansede, profesor de Xeografía e Historia no Ensino Secundario de Galicia. En este vídeo vou explicar o que é a soberanía, o concepto de soberanía, e as súas orixes históricas na paz de Vesfalia. Ben, en primeiro lugar, hai que entender que a soberanía é un concepto que nace no eido das relacións internacionais e por iso temos que ver cales son os principais actores que nos atopamos neste ámbito e, sobre todo, é un deles que ten unha característica distintiva e especial que é precisamente a soberanía e co diferenza do resto. Ben, algúns actores eh, das relacións internacionais nos que podemos pensar pois poden ser as, as organizacións internacionais como a ONU ou a Unión Europea, eh, líderes políticos individuais como Donald Trump, Vladimir Putin ou Boris Johnson, distintas ONGs como o Médicos sin Fronteiras ou a Cruz Vermella, multitude de corporacións e empresas transnacionais, alianzas militares como a OTAN ou no seu día durante a época da Guerra Fría o Pacto de Varsovia e moitos máis. Sen embargo, hai un actor eh, concreto que ten unha característica distintiva con respecto aos demais que é precisamente o Estado. O Estado é o único actor das relacións internacionais que se pode definir como unha entidade política soberana. E iso é o que o convirte nun actor especial. Así pois, a soberanía tería eh un significado dobre ou a dous niveis. Por un lado, eh un significado no eido doméstico ou interior que quere dicir ou que a soberanía se define como o monopolio do exercicio da violencia lexítima dentro dun territorio e sobre unha poboación. Iso quere dicir que a soberanía sería o poder político supremo para legislar, e dicir dictar normas e facelas cumprir mediante o uso da forza dentro dun territorio delimitado por fronteiras físicas e xurídicas e sobre a poboación que habita nese territorio. Por outra banda, a soberanía ten un significado no oído internacional ou exterior eh, que se definiría como dereito a non inxerencia no goberno dos asuntos internos e a igualdade formal, eh, igualdade formal perdón, de todos os estados. Isto quere dicir que cada estado ten dereito a gobernar ou a xestionar os seus eh, propios asuntos internos e domésticos sen a intervención doutros axentes externos e que todos os estados son formal e xurídicamente iguais no ámbito internacional, independentemente do seu poder, da súa economía, da súa poboación, do seu tamaño, etc. Ben, este concepto de soberanía, como, de, como dicía ao comezo do vídeo, ten a súa orixe histórica na paz de Vesfalia de 1648 que eh, é precisamente un dos principios adoptados para poñer fin á Guerra dos 30 anos. Debido a isto, a que este concepto pues, inaugura unha nova concepción eh, do sistema internacional e da orde mundial, pois pues, normalmente adoita ser eh, referido como a soberanía vesfaliana. Máis adiante explicaremos o que significa isto. Ben, A nivel doméstico ou interno, este concepto de soberanía ven moi ben explicado polo sociólogo alemán Max Weber nesta cita. O Estado é aquela comunidade humana que, dentro dun determinado territorio, reclama para si sí o monopolio da violencia física lexítima. A todas as demais asociacións e individuos, solles concede o dereito á violencia física na medida en que o Estado o permite. Quere dicir isto que o uso ilexítimo da forza é aquel que non está permitido polas autoridades políticas nas normas que dictan. No ido internacional, o concepto de soberanía ven reflectido pois, na Carta das Nacións Unidas de 1945. Concretamente, o artigo 2.1 dio o seguinte. A organización basease no principio de igualdade soberana de todos os seus membros. E o 2.4, os membros da organización, nas súas relacións internacionais, Absteránse de recorrer a ameaza ou a uso da forza contra a integridade territorial ou a independencia política de calquera Estado ou en calquera outra forma incompatible cos propósitos das Nacións Unidas. Vemos claramente nestes dous artigos esa, eh, ese significado internacional ou exterior da soberanía como igualdade entre todos os Estados e dereito a non inxerencia externa. Ben, Dicimos que no plano internacional os estados non deben intervir nos asuntos internos de outros estados. Sen embargo, temos eh, multitude de exemplos no que podemos ver que esta regra é violada constantemente. Por citar algúns dos moi recentes, por exemplo, a intervención eh, da OTAN en Libia no ano 2011 eh, contra o goberno de Muammar el-Gaddafi, eh, a intervención pues, pois, de forzas especiais dos Estados Unidos en Paquistán, tamén en 2011 para asasinar a Bin Laden, a intervención de Rusia en Ucraína a partir do ano 2014, conexión de Crimea e co apoio pois as milicias separatistas prorrusas do leste, da, da rexión do Donbass, e eh, moitísimos exemplos máis. E por que acontece isto? Vemos ademais que os actores fortes non adoitan ser castigados por estes incumprimentos da norma. Ben, eh, sen ánimo de afondar demasiado, é eh, preciso pois, aclarar este aspecto eh, cunha característica fundamental ou explicando unha característica esencial do sistema internacional. Ben, o sistema internacional está caracterizado pola anarquía, é anárquico. E a anarquía aquí se define como a ausencia dunha autoridade política superior aos estados que eh sexa susceptível de exercer o papel de árbitro ou axencia protectora entre eles. é dicir non pode eh non hai nin pode haber outro soberano por riba do soberano. Por lo tanto, eh a policía do mundo, por decirlo de alguna maneira, non existe ou ben é moi feble, de acordo? Eh nen no ámbito dos asuntos internos ou dos asuntos domésticos, cando hai, pois, algún tipo de problema ou alguén viola a lei, pois, por exemplo, hai un asasinato, hai un atraco, un roubo, eh ou calquera outro problema, de acordo, estas infraccións de tráfico e demais, pois a solución sempre é a mesma. Eh chamamos, se chama a policía e a policía code actúa e eh, E despois, eh, os responsables, os sospeitosos de cometer un delito ou violar unha, unha determinada norma son levados perante a xustiza para recibiren eh, o seu castigo. Sen embargo, no ámbito internacional as cousas non funcionan así. Como dicía, non existe unha policía do mundo ou ben é moi feble. E poño entre parénteses eh, a ONU precisamente porque eh, o Consello de Seguridade, que é o seu órgano executivo, disponde unha serie de mecanismos eh, contemplados no capítulo séptimo da Carta de Nacións Unidas para eh, afrontar as consideradas ameazas contra a paz e a seguridade internacional. Sen embargo, estos mecanismos son moi febles e de moi difícil implementación. A ONU eh, non ten un exército permanente que está listo pois, pues, para actuar como se fose esa policía do mundo ante calquera ameaza, senón que esas forzas militares pois, pues, teñen que Eh, formarse pois pues, dunha maneira ad hoc, sobre todo para eh, afrontar perigos ou ameazas concretas ou un problema moi específico durante un lapso de tempo pois pues, eh, tamén moi específico e moi curto, e sobre todo despois de que haxe unha resolución favorável do Consello de Seguridade, que por certo non funciona pues, de maneira democrática, debido pois pues, ao poder de veto dos seus cinco membros permanentes, eh, e sobre todo pois, pues, despois dun longo proceso de discusións, eh, de Bueno, moitísimos trámites burocráticos e ademais a formación pois desas eh, desos, eh exércitos ou de contingentes militares que actúan pois por mandato das Nacións Unidas, pois dependen das aportacións voluntarias dos estados membros, co cal eh por iso decimos que esa policía do mundo non existe ou ben é moi feble. Isto que quere dicir? Pois que no ámbito internacional os estados deben recorrer a autoaxuda, entendida como a necesidade de proveer os medios necesarios para a seguridade e a defensa por un mesmo, debido a que o sistema internacional ofrece escasos incentivos para confiar na benevolencia de outros estados ou na estabilidade das alianzas. Iso tamén implica que, de unha maneira tradicional, a política dos estados sempre se formulou en termos de intereses nacionais é dicir, a defensa da súa soberanía, da independencia e da integridade territorial. E xa como colefón a esta primeira parte ou introducción, hai que ter en conta que a anarquía non é un do sistema internacional non é un sinónimo de caos. De feito, este sistema, con todas as súas imperfeccións, permite un alto grau de orde e estabilidade porque eh, os estados e os distintos actores do, do ámbito internacional pois eh, establecen ou levan a cabo a implementación dunha serie de mecanismos ou regras eh, tácitas e non escritas para facer o seu comportamento máis predecible, De acordo? Establecendo pois, o que se pode facer e o que non e eh, ter un poquinho máis de certeza nas súas relacións con outros estados. Ben, dito todo isto, vamos a pasar a explicar o que foi a parte de Vesfalia e como nace en termos históricos o concepto de soberanía. A Paz de Vesfalia eh, é un nome colectivo ou xenérico que se dá pois, a un conxunto de tratados asinados en 1648 nas cidades alemás de Munster e Osnabrück, eh, na rexión pois, de Renania do Norte e eh, Vesfalia, que puxeron fin á Guerra dos 30 anos e a Guerra dos 80 anos. Ben, esos tres tratados foron a Paz de Munster entre a monarquía hispánica e as Provincias Unidas dos Países Baixos, o tratado de munster entre o sacro imperio romano e francia e seus aliados e o tratado de osnabrück entre o sacro imperio de novo e suecia e seus aliados por suposto ben Con esta paz de Vesfalia, pois, pues, finalizaron, como xa dicíamos, a Guerra dos 30 anos e a Guerra dos 80 anos, que teñen pois, pues, esa cronoloxía que podedes ver. O máis importante eh, da desta resolución dos conflictos foi precisamente eh, que se chegou a unha nova ordenación racionalista do sistema internacional. No senso de que eh, un criterio eh, político, como foi a razón de Estado, comeza a impoñerse sobre as pretensións de unidade espiritual e religiosa como medio para ordenar o sistema internacional. E máis adiante veremos o que significa isto. Ben, imos verlo con os precedentes eh que ten pois a paz de Vesfalia e a Guerra dos 30 anos. Despois da caída do Imperio Romano do Occidente, eh no século V despois de Cristo, eh pois a Igrexa, sobre todo pois a Igrexa eh católica, ten unha aspiración de restaurar pois a unidade herdando pois a autoridade eh do Imperio Romano. Concretamente na Idade Media xorden pois dúas institucións eh bueno, eh, o papado e por outra banda o Sacro Imperio Romano Xermánico que eh, intentan levar a cabo esta pretensión. O Sacro Imperio que eh, se establece pois, pues, a partir da coroación de Carlo Magno por León III no ano 800 como emperador dos romanos. Ben, sen embargo, a realidade europea era moi distinta. Europa pois, pues, era un continente moi fragmentado a nivel territorial, pois pues, en múltiples entidades políticas que carecían de poder suficiente para impoñerse unhas sobre as outras e que ademais pois pues, actuaban con base a ideas, intereses e filosofías opostas e moi e polo tanto pois pues, irreconciliables, o que facía moi difícil esa tarefa. E, aí hai compre destacar que nesta época pois pues, a idea de, de imperio non se entende como unha forma de goberno concreta, senón máis ben como un concepto de autoridade universal sancionada pola religión, que ao mesmo tempo se é entendida ou interpretada como unha fonte de legitimidade. Iso se plasma moi ben eh, pois nesa pretensión dos sucesivos sacros emperadores romanos de obter a primacía sobre todos os mandatarios da cristiandade. Carlos V, pues, a comezos de Moderna, intentará levar a cabo ese proxecto de universitas cristiana, é dicir, de eh, concebir o seu papel como eh, de supremacía sobre o resto dos reis cristiáns, unha supremacía entendida no sentido feudal, é dicir, de obediencia e basalaxe, sendo el mesmo pues, esa cabeza e árbitro de universitas cristiana. Na práctica, isto sempre foi moi distinto os nobres electores, porque o sacro emperador romano era unha figura que era elexida pois, pues, por unha dieta imperial, eh, por sete eh, electores, logo máis tarde no, eh, nove, tiña, eh, tiña bastante poder. de acordo. Alemania Pola súa parte, ese gran territorio, pois o que se restringía o Sacro Imperio Romano, pois Europa Central, o que hoxe sería Alemaña e algúns outros países, estaba formado por máis de, estaba formada por máis de 300, eh, 350 entidades políticas de todo tipo, onde ademais, pois, se daba un solapamento moi claro de relacións e vínculos políticos e xurídicos moi complexos entre todas elas. Isto implicaba pois, que a autoridade do emperador eh, fose máis ben simbólica e que de maneira máis efectiva estivese limitada aos seus propios dominios dinásticos e pouco máis. Ademais, pois, a comezos da idade moderna, dase un proceso de nacemento das monarquías autoritarias caracterizado fundamentalmente polo fortalecemento do poder real e a centralización administrativa. Lembrade que todo isto eh, produciuse pois, a partir da crise baixo medieval cando o rei comeza a erixirse como un árbitro supremo fronte a eh eh sobre fronte á insuficiencia do poder dos nobres para proporcionar seguridade e protección á proliferación da violencia e á xitación social dos sectores populares. Ademais, os monarcas nesta época van a buscar a legitimidade relixiosa, o cal, pois pues, de maneira moi simbólica, se reflicte en algúns dos títulos que adoptaban. En España, os reis católicos, en Francia, o rei cristianísimo e Inglaterra, os defensores da fe. Ademais, o comezo da Idade Moderna prodúcese un cisma, eh, unha ruptura de gran transcendencia pois, no seo da Igrexa, que é a Reforma Protestante, que ten como fito eh, que, o, que, o, pois, pues, que, o que dá comezo a publicación das 95 teses de Wittenberg de Martiño Lutero en 1517 onde este monxe Agostinho pues, criticaba a corrupción e os malos usos na igrexa e, sobre todo, o abuso das indulxencias para financiar as obras da Basílica de San Pedro do Vaticano, ademais de poñer sobre a mesa unha serie de discrepancias eh, doutrinais que ameazaban pues, o monopolio que tiña a xerarquía eclesiástica sobre a interpretación das Sagradas Escrituras. As ideas eh, de Lutero vanse a difundir moi rapidamente grazas á imprenta, e eh, nos primeiros anos vanse producir unha serie de intentos de conciliación entre Lutero e, eh, por outra banda, o papado e o Sacro Imperio que eh, non van a levar a eh, un bo resultado. De feito, na Dieta de Borms de 1521, Carlos V vai condenar publicamente a Lutero. Isto eh, vai supoñer, pois pues, unha eh, ruptura definitiva e ao mesmo tempo pois pues, unha oportunidade para moitos príncipes alemáns para opoñerse ao ese intento unificador do emperador e ver aumentado o seu poder e a súa riqueza con confiscando bens da igrexa. Esta eh, ruptura eh, que le, eh, levada a cabo por, a partir da reforma protestante vai a ser a semente de multitude de conflictos. A guerra de Esmalcalda, as guerras de religión en Francia e a rebelión dos países baixos españois en 1566 que dous anos despois, daría comezo a Guerra dos 80 anos. Cada un deles vai a resolver dunha maneira distinta, e, no caso da rebelión, na rebelión dos Países Baixos, vemos que vai dar lugar a unha guerra moi longa, que tamén remata sendo resolta pois, na paz de Vesfalia, é que eh, comezou tras unha serie de revoltas anticatólicas eh, ou motins debido ás pretensións centralizadoras de Filipe II e eh despois da de execución dos condes de Egmont e Horn. De feito, pois pues, eh a Unión de Utrecht, que se forma pois pues, no norte, eh territorios pois pues, máis calvinistas, baixo eh o mandato de Guillermo de Orange, van a proclamar a súa independencia con respecto pois pues, a soberanía eh do rei español e embarcarse pois pues, nunha longa guerra que non rematará ata 1648. Ben, En Alemaña dicíamos que eh estou para pois pues, a guerra desmalcalda de entre o sacro emperador e unha liga de eh príncipes eh, protestantes. Independentemente de que pois pues, nesta guerra se produciran importantes victorias eh, católicas e do emperador, como a batalla de Mühlberg, eh a Carlos V non lle quedou outro remedio en 1555 que resolver este conflito concedendo a chamada Paz Perpetua de Augsburgo promulgada pois, nunha asamblea presidida polo seu irmán Fernando. Alí, eh, basicamente, se fixe unha concesión moi importante aos príncipes protestantes recoñecendo o principio de cuius regio eius eligio. Basicamente, a tal rei, tal religión. Iso quería dicir que cada príncipe tiña o dereito de impoñer no seu territorio e impoñer os seus súditos a súa propia confesión religiosa e eh, os membros pues, das confesións minoritarias somente pois pues, lles quedaba opción de convertirse ou de emigrar. Hai que ter en conta que neste momento somente se recoñecen o catolicismo ou o luter ou perdón, o luteranismo como opcións. Sen embargo, esta Paz de Augsburgo vai a un precedente moi importante porque será o principio fundamental retomado na Paz de Vesfalia de 1648. Ben, Pasamos logo pois, eh, dar un, a 1618, damos un salto no tempo, cando comeza a Guerra dos 30 anos. Básicamente, despois da resolución, eh, máis ben con carácter provisional, dunha serie de conflitos eh, cos protestantes, como víamos pois, a Guerra de Esmalcalda, tamén as Guerras de Lixón en Francia e outros, pois eh, reactívase as hostilidades eh, despois pois, da, do intento da imposición da unidade religiosa católica por parte eh, do sacro emperador Fernando II de Austria nos seus territorios. Así, e os estados protestantes van a ver violada o van a ver violados os termos da paz de Augsburgo, e, en concreto, eh, no reino de Bohemia vai producir unha rebelión moi importante que desencadeará este conflito concretamente, pues, Fernando II eh, intenta eh, anular pues, a Carta de Majestade concedida por Rodolfo II en 1609 que concedía eh, tolerancia religiosa aos protestantes de Bohemia. Ante ese conato de rebelión, eh, Fernando II pues, envía unha serie de emisarios ou mensaxeiros para reunirse cos nobres eh, protestantes que, eh, basicamente, non queren Eh, non queren saber nada das tentativas eh, conciliadoras de, de Fernando e eh, o que fan é eh, eh, lanzar literalmente aos, eh, aos seus emisarios ou mensaxeiros por unha venta, que é un acto que se coñece pois como a defenestración de Praga. Así, pois, eh, estoupa o conflicto, cando, eh, despois desta defenestración de Praga, os nobres bohemios elixen un novo monarca, que será Federico V, o elector do Palatino. Formas entón pois, a chamada Liga Católica para apoiar militarmente o emperador e se produce unha victoria decisiva na batalla da Montaña Branca en 1620. Ben, polo tanto, todo isto comeza como un conflito eh, eh, de carácter local e religioso, pero que se vai a, espa a, espallar moi pronto. Básicamente porque eh, van intervir outras potencias protestantes, como Dinamarca ou Suecia na defensa pois, dos estados protestantes do Sacro Imperio. vaise eh, reactivar a guerra nos Países Baixos despois de que rematase en 1621 a tregua dos 12 anos concedida por Filipe III e ademais Francia vai entrar na guerra, e un detalle curioso, eh, sendo un país eh, un país católico, vai apoiar a coalición protestante. Isto vai a supoñer un cambio fundamental na natureza desta guerra porque pasa a ser un conflito local e relixioso a ser outro de carácter continental e político. E veremos o que isto significa. A raíz deste cambio, posatópase fundamentalmente na rivalidade de Francia coa Casa de Habsburgo. Durante unha serie de durante os anos anteriores, eh, na corte francesa impóñense os eh, cardenais Richelieu e Mazarino como primeiros ministros do rei, que eh, van a desenvolver pois pues, unha corrente de pensamento eh no goberno e sobre todo na condución da súa política exterior bastante eh revolucionaria para a súa época. Eh en termos eh bastante resumidos e simplificados para eles a razón de tá ou a razón de estado vai a prevalecer sobre a unidade espiritual de Europa. Básicamente o interés eh fundamental de Francia é a súa supervivencia independentemente da súa relixión ou da súa confesión relixiosa. Isto eh, lembranos bastante pois, os criterios eh, das obras de Maquiavelo e eh, aquel concepto de secularización. Lembrade que se definía como emancipación eh, do pensamento eh, das obras ou actos eh, dos homes con respecto aos dogmas relixiosos. E, polo tanto, Richelieu e Mazarino van a comenzar a definir pois, esa razón de Estado ou os intereses de Francia pois, en termos eh, racionais e non relixiosos. E de feito, pois, pues, Francia actúa eh, defendendo un principio eh, fundamental que é o de equilibrio de poderes nas relacións internacionais. E o seu obxectivo esencial é evitar a unificación pois, pues, de Europa Central. Por lo tanto, eh, o caos que se desata coa Guerra dos 30 anos vai a ser aproveitado cunha vantaxe estratégica. E para entender pois, pues, esta postura de Francia, abonda con observar pois, pues, o seguinte mapa. Aquí podemos ver Eh, concretamente, pois, o mapa que amosa pois as posesións de Filipe II. Pero o máis importante é observar a cantidade de territorios que controlan, eh que controla pois a casa de Habsburgo en Europa. En laranxa podemos ver os da rama eh espa, os da rama dos Habsburgo españois eh neste momento pois o ser un mapa do das posesións de Filipe II inclúe Portugal durante a época da Unión Ibérica e en verde podemos ver as posesións pois, pues, da rama austríaca do Salzburgo. E, eh, pois, pues, abonda con observar este mapa durante pois pues, unhas poucos segundos para decatarnos de que Francia pois pues, vese completamente eh rodeada por territorios pois pues, dunha dinastía que lle é hostil e que ademais pues, ten a tentativa de unificar baixo unha única autoridade pois pues, todo ese mosaico de, de de territorios que forman parte de Europa Central do Sacro Imperio Romano. E, de feito pois pues, esta rivalidade entre Francia e e, e os Habsburgo xa vén de lonxe, pues, por exemplo no século anterior Eh, podemos eh, citar como exemplo que despois da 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 derrota francesa en eh, 1525 na batalla de Pavia e eh, da captura pois do rei Francisco I Valois e da, da asignatura ao Tratado de Madrid, este, pois, basicamente, corresponde a ese xesto tan grandilocuente de Carlos V, co, eh, co seu ofrecemento de axuda ou de apoio militar a, ao Imperio Otomano. Concretamente, pois, eh, cando o Suleimán o Magnífico, o seu sultán, estaba a levar eh, a cabo campañas militares en Europa Oriental para ameazar ou conquistar pois, os dominios do Habsburgo na zona de Hungría e dos Balcáns. Ben, A guerra dos 30 anos vai a causar pois, un gran desgaste e destrucción. Os seus resultados van a ser inconclusos e non vai eh, ter pois, un claro vencedor. Por lo tanto, debido pois, este, eh, a, a este hastío bélico, vai ser necesario atopar un principio aceptável para todos sobre o cal eh, construir a paz. E, por suposto, ese principio no que basear a paz non pode ser o mesmo o que, de, o que deu lugar ou o que deu orixe pois a guerra en primeiro lugar. Por lo tanto, ese principio non pode ser a unidade política, doutrinal ou relixiosa. Ben, como se resolve entón eh, a guerra dos 30 anos? A religión, polo tanto, é, é eh, desplazada como fonte de autoridade, xa que a guerra, en primeira instancia, fora alimentada por discrepancias en materia religiosa. Isto quere dicir que non se vai recoñecer ningunha autoridade superior ou universal como árbitro desta resolución eh, das controversias e, de feito, pois, o Papa Inocencio X queda excluído das negociacións e vai condenar os tratados porque el non recoñece a legitimidade de negociar cos protestantes. E dicíamos que a paz perpetua de Augsburgo de 1555 vai a sentar un precedente importante e que aquí se retoma con moito pragmatismo. Basicamente, eh, se repite a mesma fórmula, a de cuius regio eius religio, de acordo? a tal rei tal religión, pero neste caso recoñecendo pos opción calvinista e ampliando esa, a esa liberdade de culto e a tolerancia religiosa para as confesións minoritarias, que agora non se verán forzadas a convertirse ou exiliarse, senón que selle se lles recoñece pois, pues, a posibilidade de celebrar o seu culto en privado ou ben en público durante certas horas eh, ou franxas horarias asignadas. O máis importante de todo isto é que este principio práctico establece pois o eh, ou consolida a idea de soberanía e o equilibrio de poderes. De feito, eh, durante a evolución da guerra, xa vimos que a actuación pois, pues, de, numero... de varias potencias, eh, Suecia, Dinamarca, sobre todo Francia, xa eh, respondía dunha maneira máis ou menos consciente á defensa desta idea do equilibrio de poderes. De acordo? De intentar que eh, un so bando, con nese caso pois, pues, o do sacro emperador, cando estaba eh, resultando pois, pues, eh, moi victorioso no campo de batalla, non acumulase pois, pues, excesivo poder. Ben, A paz de Vesfalia vai a tamén traer consigo pois, outra serie de cambios. Primeiro, pois, a independencia da Confederación Suiza con respecto ao Sacro Imperio e das Provincias Unidas dos Países Baixos con respecto á monarquía hispánica. Despois, a ampliación territorial de Brandenburgo, o electorado de Brandenburgo, que será pois, a raíz da futura Prusia, núcleo pois, da, dos procesos de unificación alemana do século XIX, e tamén eh, de Suecia, que se convertirá pois, pues, na primeira eh, potencia na área do Báltico. Despois, o título de Sacro Emperador Romano quedará reducido pois, pues, a un eh, papel eh, meramente honorífico, vinculado pois, pues, aos soberanos de Austria, pero totalmente desprovisto de contido efectivo de goberno, porque os príncipes alemáns van adquirir eh, unha maior autonomía e, ademais, Francia e Suecia serán os garantes ou avalistas externos da Constitución Imperial. E despois, eh, Francia vai haber reforzada a súa hexemonía pois a incorporar unha serie de territorios de gran importancia xeoestratégica, porque lle van permitir controlar ou polo menos ameazar o camiño español. Esa gran ruta terrestre desde Italia que eh, a monarquía hispánica pos empregaba para enviar eh, tropas e suministros aos Países Baixos. Esos territorios fundamentalmente van a ser pois, os bispados de Metz, Tull e Verdun, eh, un par de prazas importantes situadas sobre o río Ring, Breisach e Felixburg e gran parte do territorio de Alsacia. Ben, eh, Henry Kissinger, na súa obra Posorde Mundial, resume eh, a paz de Vesfalia da seguinte maneira. A paz de Vesfalia reflectiu, reflectiu perdón, unha adaptación práctica á realidade, non unha visión moral única. Baseouse nun sistema de estados independentes que se abstiveron de interferir nos asuntos internos alleos e controlaron mutuamente as súas ambicións a través dun equilibrio xeral do poder. E, outra cita máis, os participantes transformaron os medios prácticos de poñer fin a unha guerra particular en concepto xeral en conceptos xerais, perdón, de orde mundial. Ben, basicamente, eh, esto é no que consiste na paz de Vesfalia. Por iso é un, un fito tan importante na historia europea, europea en particular e tamén, pois, pues, de modo xeral, pois, pues, na historia das relacións internacionais. Porque nace un novo concepto de orde ou para artellar o sistema internacional que tivo gran éxito ata os nosos días a partir pois, pues, dun, medio, dun mero criterio práctico para resolver pois, pues, un conflito concreto. De acordo? Ben, vendo pois, pues, este mapa, que como queda pois, pues, a, os territorios europeos en 1648, despois da, da Paz de Vesfalia, podemos observar os cambios máis relevantes que xa mencionamos. Primeiro, pois, pues, a independencia das provincias unidas, dos Países Baixos. Fixadevos pues, en que o sur eh, católico pois, pues, queda máis de, de España, son esos territorios pois, pues, en cor amarela, como eh, Bruselas, Actuá, eh, Bruxas, de acordo? Eh, Gante, Amberes, o Ducado Luxemburgo. Por outra banda, Brandenburgo e Suecia, pois situadas aí ne, nese, círculo, nese círculo vermelho, van a ver ampliados tamén os seus territorios. Despois, temos aí eses novos territorios que adquire Francia na zona de Alsacia e Lorena para controlar o camiño español, que basicamente consistía nesta ruta, de acordo? Desa zona, desde esa zona eh, de Italia ata os Países Baixos. De feito, eh, a paz de Vesfalia non vai poñer fin As hostilidades entre Francia e España, estas pois, chegarán coa paz dos Pirineos en 1659, e durante pois, o resto do século, Francia e España pois, vanse disputar pois, varios destos de territorios, como Franco Condado, algúns territorios pois, dos Países Baixos, eh, sobre todo tamén vai haber disputas en Italia, coa República de Xénova ou o Ducado de Saboia, porque son pos, aliados de, da monarquía hispánica e demais territorios eh, moi importantes ou fundamentais pois, no, no control pois, do, do camiño español, nesa gran ruta logística, etc. Pero, eh, a nivel xeral, estos pois, son os cambios máis eh, importantes. Aquí neste outro mapa podemos ver pois, pues, eh, maior grau de detalle como estaba pois, pues, a división do Sacro Imperio, a división territorial do Sacro Imperio Romano. Aí, pois, pues, precisamente, podemos ver pois, pues, ese gran mosaico de territorios ou de entidades políticas eh, moi diversas. Isto é, eh, é, isto é a situación en 1648, cando remata a paz de Vesfalia, polo tanto, xa implementados os cambios territoriais que mencionamos antes. E, eh, eh, podemos ver, por, eh, claramente porque Francia trataba pues, por todos os medios de impedir a pues, unificación pues, deste de gran territorio. Ben, a modo de resumo, eh, para quedarnos o máis importante, eh, co máis importante do concepto de soberanía, temos que lembrar que eh, a idea de soberanía ten un dobre significado, ou en dous niveis, doméstico e exterior. No plano doméstico, pois pues, a soberanía significa o monopolio do exercicio da violencia legítima, pois pues, dentro dun territorio acotado por fronteiras físicas ou xurídicas e sobre a súa poboación que habita aí, é decir, ese poder exclusivo ou dereito exclusivo para dictar normas e facelas cumprir mediante o uso da forza, e eh, no ámbito exterior ou internacional, ese dereito a non inxerencia por parte de outros estados no, no goberno unha na xestión dos asuntos internos e igualdade formal ou a igualdade formal de todos no plano internacional. Despois, eh, as súas orixes están pois, pues, nesa paz de Vesfalia que acabamos de, de explicar que pois, pues, ten un contexto no eh, histórico pois, pues, no fin, eh, na fin da Guerra dos 30 anos e nas rivalidades religiosas que alimentaran, polo tanto, pues, na procura eh, dun criterio que permita superar esas discrepancias e resolver o conflito e eh, unha serie de principios revolucionarios e moi distintos para a súa época que eh, van a pasar polo recoñecemento pois, pues, da ausencia dunha autoridade superior e universal polo tanto, se desbotan eh, definitivamente todas as pretensións de unificación política, doutrinal, religiosa, espiritual, etc. e, o e sobre todo, pois, pues, se recoñece polo pues, o equilibrio de poderes. Ben. Eh, isto foi todo. Eh, moitas grazas por ver o vídeo. Calquera cousa, ou calquera cuestión, podedes deixaelo nos comentarios. Ata logo.